Hoxe a chuvia é escasa, pero os alcaldes da comarca de Valdeorras están moi pendentes do ceo. Temen que as chuvias que se prevén para os próximos días arrasten as cinzas dos incendios forestais e colapsen a subministración de auga. É un traballo contrarreloxo no que se esforza a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil. Onde primeiro o lume arrasou o terreo, agora a auga arrastra canta cinza quedou. Cada vez que chove de maneira fuerte ou brusca ou augas torrenciais, arrastra absolutamente todas as cinzas e todo eso vai ás nosas captacións e colapsan inmediatamente e nos vemos completamente indefensos. Os concellos máis afectados reclaman medidas urxentes. O Concello da Rúa está a sobrevivir por agora gracias ao esforzo absolutamente titánico que está a facer o fontanero municipal. Temos unha situación dramática que se está a ver máis ou menos amansada polo traballo que está a facer esta persoa e tamén por unhas condicións meteorolóxicas que até o de agora non están sendo todas adversas que todavía van ser. A Xunta propuxo unha reunión coa Confederación Hidrográfica Miño-Sil que responsabiliza a Administración Autonómica da xestión do monte. A Confederación Hidrográfica non ten absolutamente ningún cometido no monte, que resulta que supón aproximadamente o 97% da superficie queimada. O Goberno Central defende que levan actuando nas zonas da súa competencia dende setembro. Os concellos afectados piden que se deixen de lado loitas partidistas e advirten que de non solucionarse terán serios problemas de abastecemento.